Aínda que o alcalde afirmou que non se trata de ningunha crítica nin reprimenda, que o fan cun ánimo construtivo, a presentación deste expediente no que se recollen as principais deficiencias existentes nos espazos portuarios do municipio, si o parece. Esta presentación, pois, ben con ánimo construtivo, non hai elementos que non se teñan posto en conocimiento por parte dos patróns maiores ou do alcalde a Portos de Galicia. Simplemente o que se fai é esa exposición gráfica que creo que é importante, non? Son, na súa maioría, carencias denunciadas dende hai tempo, que a día de hoxe seguen a ser desatendidas por parte de Portos de Galicia, a pesar da importancia dos portos ribeirenses e do gran esforzo presupostario que fan fronte ao longo do ano, que repercute directamente nos orzamentos xerais do ente autonómico. Fan alusión a problemas como a seguridade nos peiraos, a falla de mantemento a nivel xeral das instalacións ou a reordenación portuaria. Non poden ter a seu medio de vida pois pendiente un día si outro de roubos. É verdad que a resolución dos roubos é unha cousa que ten que ver co orden público, pero todo o mundo, en función da siniestrabilidade que ten, toma medidas. É dicir, non podemos chorar de que nos rouben 10 veces e decir, non, es que é la policía. A segunda obra, lógicamente, o que é todas as que atañen á seguridade dos mariñeiros. En estes momentos, pois do mesmo xeito, tanto o estado de pantaláns como de ter que subir por unha escaleira de X metros, todas as obras de seguridade e a terceira ordenación do porto con eses pantaláns de artes menores. Hai un mes e medio tuvemos unha visita dos deportos aquí, estuvemos falando, en ese mismo día rompeu un pantalán, o único pequeno pantalán de descarga de peixe que hai na Nova Lonja, que é unha pequena escanto, non se acaba o proxecto, se fai o pantalán que as grúas que corresponde a Nova Lonja, e bueno, vai un mes e 20 días alá, ainda estamos aí co pantalán roto, sin ter onde descargar, e bueno, xa os mariñeiros que caíron no propio pantalán, para saltar para botar o peixe, e bueno, vemos que iso hai que corregilo ya. No expediente tamén se fai unha pequena revisión dos compromisos que están pendentes por parte do ente autonómico no municipio, como poden ser a desafectación de varias rúas e outros espazos na zona portuaria de Ribeira, ou a aprobación do plan de usos do porto, entre outras.